Vamos a empezar. Benvidas e benvidos á presentación do número 5 da revista Entre Pontes, que ven sendo a revista do curso pasado, vale? Os traballos que se fixeron nas aulas durante 2013 e 2014 se presentan agora. Acompáñanos na mesa José Luis Beiras Manteiga, que é un artista nollés de recoñecido prestixio internacional. El comezou a súa carreira profesional como pintor en Francia en 1975, país no que residiu ata o ano 2001, no que regresou definitivamente. A súa obra dende entón non parou de medrar e percorrer mundo, acadando numerosos premios e recoñecementos. Moitas gracias por estar aquí, José Luis. Rubén Prieto é actor, é un dos protagonistas que visionástedes no grupo de primeiro de ciclo superior da Administración e Finanzas, creo recordar, o ano pasado, e ele é o protagonista da película de Jorge Algora, A pesar de todo querote. Esta película trata sobre a historia dunha pandilla de adolescentes que saen pola noite, beben, discuten algo e teñen un tráxico accidente que lle trunca a vida definitivamente. Entón, bueno, unha película que está orientada á prevención de accidentes de tráfico, pero ademais Rubén participou en numerosas películas como Maratón, Vilamor ou Todo é silencio, que é unha das novelas de Manuel Rivas que foi levado ao cine polo director José Luis Cuerda. Benvido, Rubén. Loli Rodríguez, profesora de Física e Química, que coñecedes todos, incansable traballadora e colaboradora en moitos proxectos que se desenvolven no Instituto, e que eu lle agradezo especialmente hoxe que este aquí acompañándonos á mesa. Gracias, Loli. Como non, estamos acompañados e acompañadas de Nerea Martínez Tuñas, que é unha alumna de segundo de bacharelato. Moitas das súas compañeiras e compañeiros non poden estar aquí porque están de viaxe de estudios, de fin de etapa, e participou en varios proxectos, en varias asignaturas, e nos vai a contar un poquinho a súa experiencia en este proceso. Gracias, Nerea, tamén por estar aquí. Alicia Fontelos Martínez é unha alumna que tamén coñecedes todos, está este ano en primeiro de bacharelato, ano pasado estaba en cuarto da ESO e fixo tamén un magnífico traballo de investigación con varias profesoras, pero especialmente con Victoria Couto Bahamonde, a profe de latín, que en este momento non pode estar aquí, pero que nos manda saúdos para todas e para todos, e con Eva Brañas, que levou a un proxecto tecnolóxico todo o traballo de investigación que fixeron todo o grupo en cuarto da ESO. Así que, Alicia, moi benvida tamén, e gracias. E por último, presentar ao noso director, Pedro Román Hernández, ao que lle paso a palabra. Pois, bons días. Despois do agradecemento aos invitados, o pintor José Luis Beiras e o autor Rubén Prieto, que danlle un peso específico a este acto, son desde fora da comunidade educativa e danlle un peso moi específico. E agradecer simplemente a presencia de todos vosotros, o traballo realizado para poder conseguir que a revista vexe a todos os anos, ano tras ano, a luz. A chefa que leva, a revista entendo que leva moitos anos facéndose, como xa Julio fai moitos anos, pero ela leva 5 anos con este formato, este novo impulso da revista, que realmente colleu outro peso específico importante, non? Entonces, sobre todo se menciona a chefa e a coordinadora e a outros moitos profesores que traballan para que den a luz aos alumnos, que sin vos non se podería facer nada. E, bueno, nada máis, eu simplemente estou, xa sabedes a misión dun director, son profesor, estou de paso, estou orgullosísimo de ter uns compañeiros de traballo como son os profesores deste centro, moi traballadores, moi emprendedores, e
que non paran de facer cousas para o ben da comunidade e o ben de Noia. E nada máis, ahora, se me permitís, me tengo que ir, que tengo que terminar con el inspector por las plazas de la que viene, y nada más. Gracias a todos y a Julio, que es el... Ahora vamos a traer unha pequena intervención, José Luis Beiras Monteiro. Bueno, bons días a todos e todas. Eu non escribí nada, porque ao que escriba vou sair por outros derroteiros, entonces prefiro falar da experiencia que tuve cos alumnos e alumnas aquí para facer un cómic. Vexo a alguén que me parece que participou, se non me equivoco. Teño que dicir que me encontré con uns alumnos, primeiro, moi responsables, moi interesados, se preocupaban de todo, querían aprender e querían facer algo importante. O importante era facer a ilustración dun cómic dun libro que tiña 400 páxinas, me parece, e que dixen, bueno, eso é imposible, porque para fazer eso nin eu me leva 2 anos. Bueno, entonces, en que consisteu a miña axuda, por decirlo así, en explicar certas pautas, por decirlo, certas normas que hai que coñecer para facer un cómic ou unha banda deseñada. Primeiro, escoller o tema, atopar o tema, e dese libro que era tan grande que damos con unha cousa pequena que era un relato que creo que se chamaba Martiño e os ovnis. Os zombies, sí. Os zombies, sí, perdón. Que había escrito aquí un compañeiro vosso, non? Sí. É un relato curto de fantasía, un pouco así. E ata aí intentar preparar algo. Bueno, tengo que explicar, como é normal, que primeiro hai que facer un guión, como nas películas, hai que escribir un texto, ter a idea do que vai, e ese texto acompañalo co sitio, co lugar, non? Se é histórico, hai que facelo dunha maneira, hai que informarse como, por exemplo, eran os coches, ou se había espadas naqueles tempos, ou como vestiase, e cada cousa tamén, como ese libro que era un pouco fantasmagórico, por decir así, pois permite outras libertades, non? Pode vestir a persona como queiras, pode darle o color que se dá a gana, e como trata unha biblioteca, podes facer os libros grandes, pequenos, redondos, cuadrados, podía ser vestidos de anxos, non? Bueno, entonces preparar un texto, un pequeno guión. Despois, que técnica se vai usar para iso? Se se fai en blanco e negro, se se fai en cores, entonces, con que cores? Pode facer con acuarela, con tinta china. Me lembro ben que non sabían que a tinta china pensabades que era negra sola, cando hai tinta chinas de colores, tamén. E esa foi a técnica que se decidiu utilizar, non? Sobre papel. Entón, o papel tamén pode facer ao formato real que vai salir, se sale en A4, ou facelo máis grande despois reducir, non? Que moitas veces é máis complicado, non? Despois, o plantexamento da páxina, non? Porque a páxina parece que é moi fácil de tal, pero hai que facer cuadrículas, hai que facer estilo moitas veces que se usa en cine, como é traveling, que quer dicir acercar ou arronxar unha imaxe e todo iso. E despois, se o facen al realista, ou dibuixando como dibuixaron elas, ou eles, moi ben, que é unha cousa, bueno, creo que ten moitos pasos, non sei se sabe deseñado, algo así, non? E, bueno, está. Este é o resultado do cómic. Este é o resultado aí, moita autorización de color, que moitas veces, se o faz en blanco e negro, pois non tens ese problema de darlle color. Despois a distribución que eles levaron cada un, con dibuixo libre, dibuixaban creo que 2 personas, me parece, despois outros coloreaban e outros escribían o texto. Entonces tamén o texto hai que saber onde poñelo, facer, como se dice, en francés dice boule, estas redondos ou cuadrados onde metes o texto, tal, explicar que o texto hai puntos de exclamación ou palabras para dicir o medo, ou para dicir a sorpresa, ou puntos suspensivos, ou que estás pensando, que todo se fai non se fai cerrado tal, explicar todo isto, e
sair adiante co tema. Teño que dicir que eu non participei en nada, enseñeilles o que había que facer, enseñeilles como mezclar os colores, como usar a tinta china, como usar o pincel, e nada máis, pero eles fixeron todo, eles son limos. Aí eu non participei en nada. E teño que dicir que foron, xa dixen antes, rapazes e rapazas moi educados, que escutaban ben, que tiñan ideas. Eu só vin 2 días, me parece, 2 tardes. Porque, bueno, tamén estou ocupado, non teño tempo, moitas veces non coincido o tempo disponible e tal. E quero dicir que para mí sacaron unha cousa interesante, era a primeira vez. Agora, se queren seguir facendo esa cousa, teñen que seguir esas pautas pequenas que hai que facer, que hai un escenario, un guión, a partir de situarlo. Vamos, porque tamén houve outra idea de tal, e falábamos de poder sacar unha cousa dun tema normal aquí en Noia, aquí vivimos na beira vivimos no Porto, por decir así, estamos ao mar, poder sacar calquera cousa, hai de todo para sacar un tema. Mismo dunha noticia calquera poder sacar, desenrolar eso para sacar un cómico de siguiente, non? E bueno, non teño máis que dicir, penso que traballaron a gusto, non sei, aí deixo, tan fácil, tal. Creo que aprenderon algo e me gustaría que seguiran, porque non, que lle guste dibuixar, de todas as súas limitacións como sexan, pois que sigan. Nada máis, moitas gracias. Pois sí que se disfrutou, e ao final o produto está aquí, José Luis. Gracias. Bueno, Rubén, toca a ti. Que nos queres contar? Bueno, pois, non sei, que isto de non falar de primeiro está ben porque che dá ideas para ir dicindo cousiñas. Así que, polo tanto, mencionar tamén que, bueno, a visita que fixen aquí ao centro, pois, eu paseino moi ben. A verdade é que aquí non sei se hai alumnos dos que estiveron. Sí, están por aí, por detrás escondidos. Claro. Bueno, a verdade é que fora moi gratificante porque empezou así como unha entrevista moi preparada que fixeron un traballo tremendo con un montón de preguntas e tal, e ao final empezamos a charlar ali, perdimos a noción do tempo dunha maneira tremenda que xa, por certo, eu xa sabes, cortasme, se ves que tal, das así algo pola perna. Controlamos o tempo de Rubén, porque é peligroso. Poñer a conta atrás no teléfono, pero dixen, vai, bueno, demasiado. Así que, gracias así. Entonces nada, dixen, vale, que digo? Bueno, como estou invitado polo tema da película, pues parece razonable empezar un pouco por eso, non? Estiven aquí en calidade de actor por unha película que foi visionada e que se fixo unha unidade didáctica para concienciar a xente sobre o tema de accidentes de tráfico, alcohol, adolescencia e moita tontería que hai nesas edades. Entonces nada, é dicir que foi un proxecto moi bonito para min, chegar a traballar en algo así, que non me imaginaría, o sea, poñome agora na vosa edade, ni se me ocurriría, ni se me pasaría pola cabeza que acabaría traballando en algo así, igual o vía tan distante como podedes ver vos agora mesmo. E quería comentaros esa distancia, non? Diz, wow, este estivo nunha película, tal, bueno, a mí que me importa. Bueno, nunca se sabe onde vai acabar. Entonces, que ninguén vos mate esas ideas que poidades ter e que vos gustaría facer, porque o tempo pasa moi rápido, sí, pero dá tempo a facer moitas cousas. Entonces, hai que darse brío e intentar facer con ansia todas as cousas que vos pasan pola cabeza. Desde un cómic, dizer, ostras, pois eu pasei no ver no cómic, ala, nunca volvemos a intentar facer un cómic. Jova, pois mira que non perderedes horas no Facebook, no Twitter, no Instagram, unha hora de pérdida en redes sociais, que me incluo, que perdemos todos moitísimo tempo nesas cousas, poden ser moi útiles e moi prácticas se facemos cousas que sirven para algo. Igual vos levantades e vos despertades ás 8 da mañá e ao final estades co móvil hasta as 10, onde vos levantades da cama hasta as 11. Cantos fixeron isto? E moitos que non levantan a man que seguro que fixeron. Entonces, en esas 3 horas podes sacar medio cómic, ou polo menos o guión, ou podes empezar a facer cousas, a plantear, e ao final tes cousas feitas. Enlazando co tema das redes sociais, acordome cando estaba nos centros relacionando un pouco co centro, cos estudios, ca importancia dos contidos que se dan nos centros e nas asignaturas. Recordo cando estaba estudiando que decía un
rapaz, eu estudiei nun colexio dunha aldea moi próximo ao mar, e dicía, sí, profe, a mí este pouco me vale para ir aos percebes. Decían, esta é a fórmula de non sei que da tal, A más B al cuadrado igual a más B tal, hipotenusa, si vamos patacas que a miña abuela a mí que máis me dá. Entonces, había como moita distancia, a ver, realmente hai contidos que están moi distantes á vida, non? Á práctica, digamos. Pero ahora quero facer un chamamento relacionado co tema das redes sociais, que parece que se vai a pinza, pero ás veces non, ás veces sí. É o tema da lingua, os idiomas e escribir. Agora mesmo, as redes sociais teñen un carácter casi tan importante ou máis que a realidade, verse nas rúas e nos patios e tal. Escribídeme ben, por Dios. Escribídeme ben, iso dá caché como persona, sabes? Nunha cousa que alguén, ás veces, ves nas redes, hai cuánta ignorancia hai no mundo. Hai escrito sen H e con latina, en plan, hai Dios. Entón, é verdad, pero hai moitas cousas que algo tan sencillo como escribir ben nas redes sociais, a ferramenta de comunicación e a escritura, pois é moi importante, máis importante do que vos credes. A min enténdenme. Bueno, eu falo así, a min que máis me dá, enténdeseme. Pois non é o mesmo. Gaña importancia e gaña valor todo o que digades e fagades cando está ben feito. É a forma de comunicarse, é unha cousa que se fai todos os días. Ahora sí que se me foi a pinza bastante, entonces... Canto vamos de tempo? 2 ou 3 minutos máis para rematar, para ir indo rematando, Rubén? Vale, hai máis xente para falar. Vou empezar co final, así xa ao final xa se me alarga. Ben, entonces, que poida decir eu? Que vos poida ser útil? Bueno, pois, útiles, pois son os consellos. Eu que consellos podo dar? Pois, moi poucos, pero... algúns deles están relacionados ca capacidade de ser felices. Isto, a que ven? Bueno, a que ven? Tamén, nas redes sociais parece que nos destinamos a demostrar os felices que somos cando en realidad non é tanto. Para pasalo ben, para ser felices, digamos, que son así moi bucólico, ademais de traballar e de tomarse a vida como un xogo, porque a vida é un xogo, non é tan importante como a xente se cree a vida, ninguén vai salir daqui vivo da vida, así que non o tomedes tan en serio, pero hai que cumplir as normas do xogo, ser vos e colaborativos, que se fala na revista, porque traballando conxuntamente, facendo cousas conxuntamente, todo se fai máis e mellor. Se a algún lle apetece jogar, pois a mí me apetecíame aprender a tocar un instrumento. Pois, se lía a 4 rapaces, a 4 amigos, para facer unha cousa en conxunto, uns tiran polos outros e faz cousas que che gustan. Entonces, hai que estudiar, sí, hai que traballar, sí, hai que facelo e hai que facelo ben. Portarse ben, ser empático ca xente, empatía é unha cousa que se está perdendo, poñerse no lugar dos outros. Pero hai que traballar sobre eso e traballar sobre as cousas que lle gustan. Porque ao final é traballo, pero hai que facelo. Dixo outro, hai que facelo! Entonces, dadelle caña a todas as cousas que vos gusten, non as deixedes de lado nunca, e traballade de forma paralela. Paralela aos estudios, paralela ao traballo, e dedicadelle todos os días 1 ou 2 horas a todas as cousas que vos guste facer. E con este bizcocho... Moi ben, magnífico. Hai que dicir, Rubén é profe tamén, e nótaselle ben, porque mira que damos consellos que nos gustan moito os profes tamén, as profes, Gracias, Rubén. Bueno, pois agora vai a falar un ratiño Loli. Bueno, pois, moi ben. Moitas gracias, Rubén, polo que dixeches, porque eu, como me conocen a maior parte do alumnado e da xente que está aquí, porque les di en clase, les estou dando clase, son profesora de Física e Química e a pesar de ser profesora de Física e Química e tamén colaboradora de esta revista, eles e elas saben que efectivamente me gusta moito que escriban ben e o saben perfectamente. Entón, en ese sentido, quero aproveitar os teus consellos porque
porque é verdad, é dicir, eu enlazo precisamente con eso que diste, aproveitade, están as redes sociais, pero é moi importante escribir ben, expresarse, ao marxe de saber facer ben as cousas, lóxicamente. Eu son colaboradora da revista e quería facer como un pequeno resumen da trayectoria da revista de Entre Pontes, non? Non sei se a maior parte dos que estades aquí sabedes que esta revista Entre Pontes naceu xa hai 20 anos, o recordaba ahora hai pouco con Julio, e o que se facía, despois comentará el un pouco tamén de como naceu esta revista, pois se facían isto normalmente, pois igual como un resumen de todas as actividades que quedaba plasmado por escrito de dos diferentes cursos dentro de cada asignatura, as diferentes actividades do centro, non? E quedaban ali reflexadas. Despois, co paso do tempo, cambiou un pouco a liña editorial e entonces se empezaron a plantexar unha serie de obxectivos tamén moi importantes e pensando que tiña que ser unha revista que fora de interese xeral, é dicir, que calquera persoa que collera a revista que lle parecera interesante, independientemente de que non fora do centro, que non pertenecera á comunidade educativa, pero que sí, lóxicamente, estuvera feita na súa integridade pola comunidade educativa, basicamente polo alumnado do centro, e que participaran, a ser posible, todos os departamentos e todas as etapas e os niveis educativos. Ese era e é un obxectivo prioritario para elaborar, pois, o que decía un pouco Rubén tamén, un proxecto común, un proxecto colaborativo e un proxecto, polo tanto, interdisciplinar e transversal. Como vedes, aparece unha serie de palabras que é moi importante conocer o seu significado, de aí a importancia que decías ti de conocer a lingua. Fomenta tamén o uso e a promoción da lingua galega e sin por ello desechar o resto, lóxicamente, dos outros idiomas, castelán, francés, inglés, que este, por centro, no centro de lingua. Nestes últimos anos tivemos a oportunidade de poder ler na revista, nos diferentes números, entrevistas a persoas, homes e mulleres, nos parece que moi importantes do mundo educativo, cultural, político. Así, entonces, hubo entrevistas a Fraga, Pachi Vázquez, Guillerme Vázquez, a Antía Cal, Luz Casal, Aurora Marco, bueno, e moitos máis, homes e mulleres moi importantes. Federico Estubendo aquí, Federico da Macaraba Maior Zaragoza, bueno, xente realmente moi relevante. Entonces, todo isto fixo que nos últimos anos tivera esta revista unha proxección e creo que realmente que hai que valorar moito, moi importante, incluso máis alá de Pedrafita. Entonces, tuvo un primeiro premio nacional, El País de los Estudiantes, na edición 11, no curso 2011-2012, unha mención honorífica nos premios nacionais do Fomento da Lectura da Prensa, polo Ministerio de Educación, tamén no mesmo curso, 2011-12, un primeiro premio autonómico del País de los Estudiantes na edición 10, no curso 2010-2011, e un segundo premio autonómico tamén del País de los Estudiantes na edición 9, no curso 2009-2010.
con isto quero decir que tamén empezou a ser conocida e a participar en este concurso El País de los Estudiantes e, como vedes, cada ano, cada curso foi a máis, foi de un segundo premio autonómico, un primeiro premio autonómico, hasta gañar o primeiro premio nacional, e me parece que isto ten unha relevancia moi importante. Incluso neste mesmo curso acabou un primeiro premio de prensa escola da Voz de Galicia na modalidade de entrevista e varias mencións en revistas de educación importantes como Eduga e incluso a nivel nacional Cadernos de Pedagogía. Todos estes recoñecementos da revista non só deron prestixio a este centro, o IES Campo de San Alberto, sino que tamén axudaron, e isto creo que é moi importante decirlo, a incrementar a dotación económica do centro. Ben pola dotación económica do premio en sí, dos premios en sí, como tamén, gracias a recibir estes premios, aumentou a cuantía de forma indirecta a financiación ven a través do plan mellora de bibliotecas escolares e do proxecto de fomento do uso do galego no centro do equipo de dinamización da lingua galega. Todo isto que sepades que revirte precisamente na vosa educación. Inicialmente non estaba previsto traballar nestes últimos anos na revista en coeducación, pero sí se leva sin querer. Por exemplo, cando recibí o premio, me comentaba a chefa nacional del País de los Estudiantes, pues decían a ver que pasa esa revista feminista, e realmente non era esa a intención. Pero, entonces, así ao longo do tempo, sí que, dende hai 2 anos, se está traballando en coeducación. Parece que é importante poñer en valor o traballo silenciado de moitas mulleres dedicadas á ciencia, a política, a educación, e poder darlles así, que é o que se está facendo, darlles a visibilidade que merecen. Nos parece importante que a día de hoxe se siga traballando por unha sociedade igualitaria e que o noso alumnado debe de comprender, por exemplo, que materias como electrotecnia non son só materias para chicos, sino que tamén son materias a cursar para mulleres. Por último, decir e falar e comentar, e con isto remato, o voso traballo. É dicir, o alumnado participante da revista seguro que non se enteraba, non se daba conta que realmente estaba aprendendo moito e de unha forma interdisciplinar. É dicir, ao mesmo tempo que buscaba información sobre unha muller científica, traballadora, na época e a problemática que podeu sufrir esas persoas, esas mulleres, por exemplo, na época en que viviron, finales, hai que encuadralo igual, finales do XIX e ao longo do século XX, pois tamén estaban aprendendo diferentes competencias, por exemplo, digitais, a facer entrevistas por Skype, a corrixir os seus textos en lingua galega, castelán, en inglés, en diferentes linguas, e a ter habilidades sociais, é dicir, o traballo que facían, facer esa presentación despois en público, e esas mesmas persoas valoraban e valorábamos o seu esforzo persoal, que tamén é moi importante. Por último, e ahora sí que remato, quero facer mención a todos os profesores e profesoras
a todas as alumnas e alumnos, en xeral a todo o persoal que colaborou en todos os números da revista Entre Pontes e que agora xa non están aquí. Dedicaron a este proxecto moito traballo e esforzo, e a todas elas e tamén a todas as persoas da comunidade educativa actual, pois en xeral a todos nos queremos transmitir o noso agradecemento. O sea que a todos moitísimas gracias. Muchísimas gracias, Loli. Esa experiencia en directo, personal, na que nos fala Loli do alumnado, temos aquí a Nerea e a Alicia, e elas nos van a contar un poquinho de como viviron ese proceso na participación do proxecto da revista. Nerea? Bueno, eu participei neste traballo en principio para dúas asignaturas, filosofía e física e química. Isto significou bastante esforzo, xa que tiven que combinar este traballo voluntario con todo o curso de primeiro bacharelato, o que xa de por si engloba moita dedicación debido ao gran salto que representa respecto a cuarto da ESO. Este gran esforzo foi compensado sen dúbida coa satisfacción de saber que, a pesar de que estas mulleres non sexan demasiado coñecidas e os seus nomes non soen demasiado, todas elas tiveron unha gran aportación ao longo da historia, a pesar das dificultades que tiveron por ser muller a finais do século XIX e principios do século XX. O que aprendín gracias a este proxecto foi, entre outras cousas, que o empeño, a fortaleza e as ansias de querer lograr algo fan posible o imposible. No meu traballo estudei a vida de Florence Nightingale, que foi a pioneira da enfermería moderna. Opúxose así a toda a súa familia e a sociedade que a rodeaba, excepto o seu pai, que tamén era médico e que foi o único que a apoiou. A partir da Guerra de Crimea, no 1854, supo abrir os ollos e ver as nefastas condicións que enfermos e enfermeiras tiñan que soportar. Isto condevou a creación dunha escola de adestramento de enfermeiras que foi a primeira do mundo. Ao meu parecer, Florence foi unha revolucionaria para o seu tempo, xa que moitas das cousas conseguidas en sanidade na actualidade debense ao seu traballo e esforzo. Lembrome cando en clase tiñamos as nosas pequenas disputas sobre quen lograra facer o traballo da muller máis revolucionaria, xa que as nosas profesoras de Física e Química, Loli e Ángeles, nos indicaron que nos fixásemos especialmente na problemática de ser muller dentro da sociedade en que vivían. Ademais dos valores morais, con este proxecto tamén aprendín outras formas de traballar, aproveitando os recursos tecnolóxicos de hoxe en día. Por exemplo, coa presentación en PowerPoint que realicei, a cal me axudou a perder o medo a falar en público, ou coa videoconferencia gracias a cal puidamos entrevistar a Julia Santín, directora da Casa Museo Emilia Pardo Bazán, que, hoxe non puido estar aquí por motivos de traballo, pero xa nos fixo chegar saúdos e a súa noraboa polo traballo da revista. Podo mencionar algunhas anécdotas ou dificultades da entrevista, como por exemplo a chamada telefónica que nos informaba da avaría de Xulia Santizo sufrira no coche no medio da autopista, imposibilitando desa forma a súa chegada. Lembro-me ben dos nervios que tiñamos, e aquelo foi xa o remate. Finalmente, acordamos usar o ordenador e falar con ela mediante unha videoconferencia, pero os problemas non fixeran máis que comezar. Ao principio non éramos quen de vernos, logo tuvimos que usar os móviles e chamarnos, posto que o micrófono non se escoitaba, mas, ao final, como por arte de maxia, todo se arranjou e retomamos felizmente a entrevista. Xa para rematar, quero facer unha pequena reflexión acerca do traballo que todo o alumnado que agora rematou o segundo bacharelato fixamos o ano pasado. En primeiro lugar, debe salientar a importancia do papel da muller na sociedade actual, que históricamente sempre estivo silenciado. Por exemplo, na cultura árabe as mulleres teñen un papel secundario, o cal nos chama a atención sen decatarnos de que ata fai un par de anos non sufríamos o mesmo, debido ao silenciamento da nosa identidade. Por outra banda, nós tivemos o placer de ver a película de Emilia Pardo Bazán, onde, ao meu parecer, as ideas principais son as que deberían ser seguidas pola mocidade e por todas as persoas do mundo. A valentía, o coraxe e as ansias de aprender. Non debemos nunca baixar a garda e debemos ter presente que tanto homes como mulleres estamos postos na terra para facer dela o noso paraíso, non para depender de ninguén. Así que se alguén quere ter un soño ou unha vocación, non debería renunciar a él, xa que ao mellor, gracias aos nosos esforzos, nun futuro non demasiado loxano, a civilización pode estar un pouco máis preto dese mundo idílico.
y además nos vaya a presentar a intervención de varios profes que están por ahí. Alicia, si queres podes ir para ali, para o atril, que é onde van a ler os profes. Ou se queres quedas aí, como ti queiras. Bueno, boas tardes ante todo, chamame Alicia, xa me conocedes a maioría, penso. Como participante no proxecto das Mulleres da Antigüedade, gustaríame contarvos un pouco a nosa experiencia, porque fomos un grupo traballando neste proxecto. E, bueno, vou ir máis á parte humorística que á parte do traballo. Bueno, somos adolescentes e como a todos, cando nos propoñen traballar en algo diferente, ou como a nós chamamos en clave, perder temario de clase, apuntámonos a todo. Este proxecto, ademais de colevarizo, pareceume pola miña parte interesante. O meu interese friki sobre os coñecementos dos egipcios e dos anos 60 hippies fixo que realmente me pusera na pel e na situación do meu personaje. Sobre todo hoxe en día, que a cantidad de información que temos na web, en as enciclopedias, en todas partes. O meu interese plasmouse en todos nós, porque éramos un grupo, como ben dixen antes. Este proxecto deuse non únicamente na materia de cultura clásica, penso que tamén se deu en informática. De feito, para min en informática foi unha salvación, porque son, de verdade, son unha negada para os datos da consola interna do ordenador e a dirección IP, non foi como unha salvación. Como vos contei, foi interesante, pasaron semanas e semanas, e como que sentarse na mesma butaca, día tras día, para continuar o que deixaras o día anterior. Que iso deixábalo do día anterior, que o deixabas do día anterior. Pódese dicir que ao compañeiro do lado xa nin te escoitaba. Estaba farto de terme ao lado. Ademais, a eso engadimos o feito de ser un traballo únicamente de mulleres, que o machismo xa non existe, pero chamémoslle superioridade da especie masculina. Pero penso que todos debemos aprender algo disto, ainda que fora a soportar o que tiñamos ao lado. Compañerismo chamase hoxe en día. Pola miña parte, cando vimos o resultado final, apreciei no moito. Non sei se entendedes esa sensación de ver un proxecto terminado que pensas, é imposible, isto fixe nada. Bueno, isto fixémolo nós se te encontras co compañeiro ese do lado. Moitas risas tamén, pois foi un cuarto deso, deses que non se poden cambiar. Pero podo vos asegurar de verdade que as mulleres da nosa historia foron increíbles. Se non fora por elas, ao mellor, ela, eu, ou ela, non poderíamos estar aquí subidas, aquí sentadas hoxe en día. Teríamos que estar toda a tarde que queda do día de hoxe pasando o ferro e pensar na praia. Non habería corpo para esconder esos quiliños de máis, vamos a ver. Pero, de verdade, unha muller pensa igual que un home. Unha muller fai historia. E con este proxecto, nin de broma podemos reconectar a todas, porque todas as mulleres que existiron deixaron historia, todas. Incluso as que non deixaron pegada, das que non sabemos a súa existencia. Todas nós, neste intre, quedaremos na historia, e creo que por eso merecemos un gran aplauso. Moi ben. Para finalizar, gustaríame presentarvos aos profesores que a maioría coñecedes, a José Manuel García Rey, profesor de Lingua e Literatura, Manuel Torres, profesor de Filosofía, e Julio Camaño, profesor de Matemáticas, que nos van deleitar con as palabras. Bien, buenos días, creo que ya os vi a todos, ¿no? Casi todos. Voy a ser un poco espontáneo, voy a leer, espero no aburriros demasiado tiempo y voy a coincidir con la mayor parte de las cosas que se han dicho aquí. La palabra revista se origina en el verbo ver, que es la facultad física cuya orientación y aprovechamiento llamamos mirar. Esta condición se debe dar en una revista. La revista se ve y se mira. ¿Y qué miramos? Miramos lo revisto, lo revisitado, analizado y examinado. En eso radica buena parte del secreto de lo que encierra la letra y la imagen de una revista. Re significa ir hacia atrás, solo que cuando lo hacemos nunca volvemos de verdad a lo anterior
sino que avanzamos afirmando el pie en la marcha. Que el pie fermo siempre era el più basso, el pie que va detrás siempre era el más firme. Explica Dante en los primeros versos de la Divina Comedia, cuando camina por la selva poblada de peligros, y con ello subraya la importancia que adquiere lo anterior, el pasado, lo pasado. Porque lo que dejamos atrás desempeña la misma función que los cimientos, por lo que debe estar en buenas condiciones, esto es, firme, seguro. La Real Academia de la Lengua también observa en aquel prefijo re, intensificación, como en el caso de recargar. A veces ve resistencia u oposición, así ocurre en rechazar. O también una intensificación de cualidad, como observa en re bueno, requete bien. Con este paseo por la morfología y la semántica revisamos o revemos aspectos importantes del concepto revista, que aquí nos convoca y reúne, es decir, nos vuelve a juntar. Una revista es, por tanto, una forma de ver, de revisar y reflexionar sobre la realidad. Una plataforma y un lugar de propuestas. Y si el refrán dice, debajo de mi manto al rey mato, no hay que alarmarse. No se trata de una acción anarquista y sangrienta, republicana o revolucionaria, sino de una acción interior que nos garantiza la libertad básica, la seria, la profunda. Es la libertad que nace de la cultura y del conocimiento, del pensamiento y de la lectura. Porque ¿de qué vale la libertad externa de un individuo si éste está en verdad esclavizado por dentro? Hablamos, por tanto, de una revista que nos eduque, que nos desarrolle como individuos, es decir, que nos enseñe a ser libres. Una revista reúne entonces gente que gusta de la cultura, porque la cultura nos enriquece, como ilustra el mito de Orfeo, mientras que la ignorancia nos hace bestias, nos encadena. Al visitar las páginas de una revista, entiéndase también libro, nos ponemos en contacto con el mundo, pero ese contacto, palabra que se relaciona íntimamente con tañer, que significa tocar un instrumento, poner en relación armónica los sonidos, puede darse de infinitas maneras. Puede restringir nuestra mirada como una especie de anteojeras, eso que se le impone a ciertos animales para obligarlos y manejarlos, que restringe pretendiendo decir lo que importa, o sea, lo que tiene interés para otros. Entonces nos empobrece y limita la lengua de nos limita como la lengua de las pancartas. Pero también puede ampliar nuestra visión del mundo, pasando revista al mismo, ayudándonos con mecanismos como el humor, la ironía, la antítesis, la contradicción, la paradoja. No en vano recuerda Leibniz hablando del razonamiento y de la sabiduría. Bueno será que al comenzar nuestras investigaciones imaginemos estar interesados en sostener lo contrario, para ver si este aguijón podrá suscitar en nosotros el hallazgo de alguna cosa nueva y sólida que aportar. No es el color ni la diagramación, que también importan, no es la obligación de que una revista haga de escaparate de una institución, es su propia necesidad de ser lo que la hace, y esta se fundamenta en sus fines, de teleología hablan los filósofos. El trabajo intelectual parece leve porque dignifica en sí mismo con la satisfacción de la entrega, pero también significa esfuerzo y dedicación. A veces no lo parece, pero detrás de una publicación cualquiera hay una larga tarea que insume tiempo y se llama trabajo. La palabra entre pontes manifiesta una intención comunicativa que es poner en relación, contactar, y otra vez esta palabra nos tienta y entretiene, porque su origen, tañer, como dije, nos permite citar unos versos de Fray Luis de León, bien conocidos, en donde el mundo de fuera y el de dentro coinciden en una música integradora y total. Y mientras miserablemente se están nosotros abrazando con sed insaciable del poderoso mando, tendido yo a la sombra esté cantando, a la sombra tendido de hiedra y lauro coronado, puesto el atento oído al son dulce, acordado, del plectro sabiamente meneado. Quiero subrayar por último una idea que suele pasar desapercibida en su significado profundo, aunque cualquiera puede apreciarla. La idea dice que una revista es un mundo, pero debemos entender algo que, pareciendo lo contrario, abarca lo anterior. El mundo es la revista. Nada más. Gracias.
profe de matemáticas. Manuel Torres, creo que non está por aí. Está Manuel Torres. Bueno, se non está ocupado porque temos ganas de marchar, ese vai sendo hora. Algo lle debe de pasar, porque sí que me dixo que... Bueno, vamos a ver. Viso ali a Matías, e casi tiña que estar aquí a meu lado, casi me agradecería que estuviera aquí a meu lado, pero bueno, está ali Matías, conocedelo, non? Porque vou dicir algo que ele sufreu aquí conmigo, ou sufreu no sentido positivo, non? Que foi falar non do primeiro número da revista, senón o primeiro número da revista. Este é o primeiro revista que fixemos. A foto, non sei que non foi, pero me parece que quitei eu en louro, ou algo así, eran amarillos, e non nos gustaba, e puxémola en verde, non sei como facer. Este é o máis barato que podemos facer, un color e outro máis por aí diseminado. A revista era moi sencilla, moi sencilla. En principio non había cartos para facela, entón tuvemos que recurrir a todos os concellos. Poñemos o escudo por atrás, escudo dos concellos, Caixa Galicia, se alguén máis puder aquí, pero sin propaganda. Ese era un objetivo importante. Nós non queríamos aquí Supermercado Lola, Jacinto non sei que, non. Unha revista de centro. Era moi difícil, non tiñamos revista. Había uns intentos de facer uns papeliños e fixemos unha primeira revista. O nome, poñerle Entre Pontes non foi tan fácil. Ao final, ainda non me recordo exactamente como foi, é posible Entre Pontes. Pero quero ler algo que é a primeira editorial, porque a última tendela aquí, nesta revista. Vou ler a primeira editorial porque a revista non salía, non había forma. E primeiro que pon, pasei a Ponte de Noia, paseina de pedra en pedra, que as bagullas dos meus olles fixen encher a marea. Espero que non choremos tanto, pero xa había pontes en Noia. Noia distingue precisamente por ser un sitio entre pontes, de aí ven o nome. Dina editorial, que editorial, cando me dicían que eu escribirei, non escribirei eu, pois entón Matías tiña que corrixir moitas veces. Xa me corrixía todo o que eu facía, porque evidentemente eu sou de matemáticas, ele de letras, e corrixía absolutamente todo. Non había palabra que ele non escribira que ele non tuvera que dicirme pai, que onde vas para allá? Algo así, pastra, non? Pastra, non? Algo así, non? Bien. Depende do número de comas. Depende do número de comas. Bueno, quer dicir que non vos extrañe que vos corrixa agora, porque xa me corrixía a mí. Dice, que hablaban os alumnos, directora, que hablaban os alumnos de grupos A, B, C, D. Sí que había grupos A, B, C, D, de terceiro, de eso, de cuarto. F, hasta F, G, H, hasta H había. Que pasaba, que pasa ca revista que non sale a revista Entre Pontes. Estas páxinas pretenden só reflexar o que acontecía en UIES ao longo do curso. Nelas colaboraban profesores, alumnos, persoal docente, concellos e consellería. A consellería tamén apoquinaba. Supoñemos que queredes ver dibuxos, decíamos nós, fotos, pasatempos, e non moita letra miúda, porque xa está a descansos de ler. Isto é o propio da vosa idade, cando un ten os vosos anos, valora máis esas cousas que comigo. A pesar da vosa xuventude, en algúns artigos da revista amosades moita sensibilidade e madurez. Por iso, moitos sabedes que as pontes sirven para comunicar, axudarnos a salvar atrancos para poder ser libres. Un pobo entre pontes está aberta á cultura, e sabe que os coñecementos de arte, música, teatro, natureza, lingua, etc., non só se aprenden nas aulas dos centros do ensino, senón fora delas, asistindo a concertos, visitando exposicións, viaxando e viaxamos. Por iso é costoso e non sempre é posible. No IES, antes era así, IESP, ao longo do curso, os alumnos e profesores cruzaron as pontes moitas veces para estudiar fora das aulas, unhas veces moitos kilómetros, outras moi cerca do centro, pois non debemos esquecer que nunca o noso pobo ten, que o noso pobo ten as raíces, a historia, a lingua, o folclore e, polo tanto, a identidade da que estaremos sempre orgullosos. Este é o primeiro número da revista e, como novatos, teremos bastantes erros que esperemos sexan perdoados. Animamos a todos, e si, alén disto hoxe en día, a que os alumnos, a leer, a colaborar para o próximo curso e a ver se sacamos 2 números. Vamos no 19. E agora ven unha segunda parte. Isto é o que dicía a editorial do equipo de Evaluación Lingüística, que é que levaba antes a revista. Moito esforzo de xente que non está agora aquí para sacar esta revista. Pero hoxe teño unha oportunidade como un templo de darlle un agradecemento especial a un amigo meu. Este é un amigo meu que está aquí. Sona vos isto a todos? Que é isto? Que é? El lomo. O
logo de que? Do instituto. Bueno, pois, isto foi unha insistencia miña a este home, faime un logo pro instituto, que temos un instituto que non nos caracterizamos casi por nada, somos anónimos, non? El pero que fago? Bueno, non sei, mira pa aí, fai o que queiras, aquí me dibixou unha gaviota, unha paloma, unha golondrina, non sei o que era eu ao principio, un círculo ali, el non me des explicacións, ti fai, non dicía eu. Eu tamén lle prometi unha cousa, que o que fixera iba a intentar darlle o máximo de publicidade, porque hoxe en día estou moi orgulloso desto, porque isto fixo el, e isto conócenos a nós por todos os lados, como centro. Vexo que está na revista, o logo, todo o mundo conoce o logo do instituto. Pero non só eso, o mellor foi, cando a axuda aí de Matías, o sea, insustituible, fixemos o sello do centro. Nós temos un sello que circula, estos poden circular, pasa que isto non vou a dar a nadie, este é meu. Estos son sellos reales que podo colocar nunha carta e mandala. Son sellos co logo do centro. Sei que moitos profesores teñen, e eu quero agradecerle públicamente aquí, hoxe xa que o teño aquí ao meu lado, aparte está Rubén, que non o conocía, agradecerle que nos fixera este gran favor, porque non nos cobrou nada. Creo que tomamos un par de minutos, non? Va, todos somos máis, non? Bueno, pois, quería que lle der ese aplauso a él, non só por porque foi unha labor de Chefa, pois é que a revista iba a ser. Pero Chefa dixo que non se iba, que ela quería seguir ca revista. E foi ela públicamente, que en un claustro dixo, eu quero seguir ca revista. E colleu unha, e doulle, non iba a decir un punto, doulle o que lle faltaba para chegar ao 10. Non sei cantos tiñamos nós, 1, 2, 3, 4, e que chegamos a aprobado. Pero os demais puntos doullos ela. Ela, caso insistente co seu traballo, e tamén eu quero agradecer aquí, porque o nombre sigue por aí, é, digamos, que un pouquiño o nome do instituto aquí deste home, un pouquiño de entre pontes aquela muller, e o traballo dos demais, e o voso, pois é o que temos hoxe en día. E iso quero agradecerlo a todos que colaste a revista, en especial a eles, polo logo e por as revistas. Gracias. Bueno, está prácticamente todo dito. Manuel non chegou, verdad? Manuel Torres non anda por aí. Sei que tiña algo preparado tamén para vos, pero bueno, algo lle deu de pasar. Eu solo decirvos que a semana pasada, viaxando con unha compañeira, que a miña compañeira Rosa Conde, a vosa profe de galego, me decía ela, mira, a veces dache a impresión que non se fai moito, pero cando faz memoria e recopilas todo o que se fixo, quedas abraiada da cantidade de cousas e a calidade que se fan ao longo do curso. E dixen eu, é certo, non? Porque esta revista que temos aquí hoxe con nós dá evidencia disto. Aquí se recollen, se non moitas, si non todas, perdón, porque non están todas, todavía hai máis cousas, aquí se recollen moitas das actividades, traballos, proxectos e viaxes que se fixeron ao longo do curso 2013-2014 entre o alumnado, o profesorado, en colaboración coas familias do IES Campo de San Alberto. Entrepontes é un produto dun traballo colaborativo que intenta ir máis alá das paredes das aulas e conectar o traballo académico ca contorna, ca realidade social para darle máis significado. Proba disto é o magnífico traballo de investigación que fixo o alumnado de primeiro de bachillerato e o alumnado de cuarto da ESO sobre mulleres sobresaíntes nas diferentes disciplinas de filosofía, física e química, lingua, concepción de matemáticas. Dentro deste contexto tamén fixeron unha entrevista a Xulia Santiso, que ides a poder ter ocasión de leela, magnífica, que nos manda enhoraboas para todas vos e para todos vos polo traballo realizado, que ela é a directora da Casa Museo Emilia Pardo Bazán, e Emilia Pardo Bazán foi a figura arredor da cal xirou todo o proxecto de investigación, que logo se investigaron moitas outras, pero tiñamos unha revista, unha película que vimos, porque é unha muller cunha forza especial, non? Emilia Pardo Bazán, e non sempre se coñecen, estudios un pouquiño nas asignaturas, pero toda a súa vida privada, toda a loita que tuvo que facer e todos os ataques, atrancos que tuvo esa muller para sair adiante, poder escribir, poder ser profe nunha universidade, cousas que agora parece que son normais para nós, pero que no século XIX non era nada normal, e as mulleres estaban marxinadas e se as miraba mal,
si pues tiñan algún papel público de calquer tipo, non? Entonces, pues primeiro as rapazas e rapaces tamén, que había varios neste proxecto, pues fixeron, como vos contaba Nerea, a entrevista finalmente por videoconferencia, porque Xulia se nos quedou na autopista. E, bueno, a entrevista que fixemos a Rubén, que como el contou, como non sabemos, o pasamos genial, e que se prolongou moito máis dunha hora lectiva, non sei se tuvemos 2 horas e media, a entrevista que lle fixo a aula específica a José Luis. Entonces, bueno, aquí, entre outras cousas, ides a topar, ademais, o cuestionamento da necesidade ou non da filosofía. Fixadevos que antes era algo que ni se plantexaba. A filosofía estaba no centro do que era o coñecemento, a cultura, a ciencia, ¿no? Filosofía, la madre de las ciencias. Sin embargo, estamos nuns momentos convulsos, académicamente, que se ponen en duda, ¿no? Entonces, varias unha compañera vosa, concretamente, pois fai un artigo de opinión deliberando, reflexionando sobre a necesidade da filosofía, a igualdade entre mulleres e homes, e, entre outros temas, as diferentes, orixinais e moitísimas maneiras que hai de chamarlle a choiva en galego, que son un montón. Pois todas estas son temas que ides a poder atopar no medio da revista, e nada máis, esperemos que vos guste e que disfrutedes ca súa lectura. Para finalizar, creo que temos aquí un problema de organización, e aínda que temos os certificados preparados por Ricardo, porque sabedes que a revista agora ten ISSN, entón vos van, as colaboracións que tendes, vos van a poder valer para presentar no currículum, pero creo que non a subiron, e a verdade é que nos despistamos, foi tampouco unha baixada. Entón, o que vos digo, que podemos facelo desta maneira, é que baixedes a dirección. Son estos. Están aí? Que non o sei, como non os vimos? que non sei, vinga iso, aquí. Pues están aquí, perfecto. Bueno, pues ahora vamos a entregar, entón, que era outra parte do acto, vamos a entregar os certificados de todo o alumnado de colaboradores, porque tamén non dicen que hai colaboradores da comunidade. Vamos a facer entrega destes certificados e vamos a pedirle a Rubén e a José Luis como invitados especiais que sexan eles os que vos entreguen. Vale, eu vou nomeando, sei que non estades todos aquí, porque hai moita xente que está fora, está de viaxe, pero penso que se Marcos anda por aí e ten a miña chuleta para saber que rapaces estades e rapazas de que non, pois vou a poder chamar, senón vou a ter un problema. Está aquí? Vale, perfecto. Entonces vos ides acercando aquí e vos imos dando, levades un exemplar da revista e levades os certificados. Vale? Entonces vamos a empezar. Sí, eso. Mira. Olga Iglesias Fraga como colaboradora de... ¿Cómo? Esos nombres, claro, que non está pasando nada. Claro. Acaba moi claro. Claro. Fraga Lombardía. Podes vir a recollelo. Venga, recollelo. Pero con todo non podemos todas. Vale, mira, pasamos... No, Nerea Martín, así. Venga, pues venga, adiante con... Nerea Martínez Núñez. Pablo López. ¿Dónde está? Sí, casi. María Candal González. Tampoco está. Sobre certificados. Levo un para casa. Alicia Fontanlos Martínez. Cristina Requejo García. Está. Ana Romero García.
son todos de Sara Arcosendó, son todos de segundo de bachiller. Natalia Espósito, María Nimo, Cristina Mayán, Margarita Rodríguez, Salou. Nelly Calvo. Araceli. Aracel, sí, Aracel, sí. Perfecto, para usted. Víctor Manuel Gómez López. Luis Díaz González. Acabamos antes preguntando que non está. Maite Paes tampouco. Maite Paes sí. Luz Cés Pérez. Tampouco, está de excursión. Natalia Vázquez Nimo. Daniel Ruibal Camaño. Sara Reboledo Picayo. ¡Qué bien! ¿Quieres entregarte algo? No, sí. Iria Porto Gosendede. Lucía Ponte Moledo. Marta Pérez Montes. Están de excursión todos. Están todos fora. Vanessa Pérez Grille. Laura Pérez Castiñeiras. María Martínez Rey. María Sasa. María del Carmen León Camaño. Tampoco. Estás marcado, ¿no? Antía González Pena, José María Coto Maquieira, o algo así, Rubén Cobas Domínguez. Ahí estamos, Rubén sí que está, menos mal. José Luis Carou Viñas, Esteban Vargo Pérez, Mariña Celte Álvarez Lago. Sí, sí. Xa está. Moi ben, pois agora Alicia e Nerea lle van a facer a entrega dun agasallo a Rubén e a José Luis. Rematamos, damos por finalizada esta presentación. Moitas gracias.